O estado de alarma paralizou o procedemento de contratación das obras de mellora dos accesos aos hospitais da provincia da Coruña, entre os que se atopa o centro comarcal do Barbanza. A declaración agora de carácter esencial destas actuacións por parte do Consello da Xunta permite retomar o proceso o que concorren 10 empresas. As obras suporán un reforzo da seguridade viaria e da accesibilidade na contorna dun total de 10 hospitais de toda a provincia, co fin de favorecer a mobilidade tanto dos pacientes como do persoal sanitario. No caso concreto do Hospital do Barbanza, os traballos consistirán na renovación do firme tanto na vía de acceso como nas beiras rúas e áreas de aparcamento. Melloras que se acometerán tamén noutros centros hospitalarios da área sanitaria, como o Clínico de Santiago, o Hospital Provincial de Conxo ou o Gil Casares. Todos os proxectos foron planificados en colaboración con responsables dos Sergas, analizando as principais necesidades e as fases de execución para non interferir na actividade hospitalaria.